Daquela como xente, eu parécome a min que ti se tiñas unha moza e ti che gustaba e pois ti insultabas ao teu dicíalle: "Mira, ves comigo porque fulanita gústame pa min e anda outra competencia", e así, pois era como che facían así, e por exemplo, na túa aldea, donde eran máis caprichosos e que se poñían a pelear, xa ti tiñas medo. Así que vías un polo portal, que viñan, que os vían, xo mira que hoxe veñen os de fulano, xa se va, hai que ter cuidado cas panderetas, hai que collelas pa dentro. Era o que che dicían. Esas cousas, era iso. Despois, como non lle foras a ese, non quixeras bailar co que te foi a remudar, podíaste sentar ou marchar. Que non bailabas máis en toda a noite, nin el, nin ela, nin ti. Non bailaba ningún deles. Tiñas que marchar. Se non xa había jaleo, xa había neso, pero despois xa ti non te podías mover, e a muller menos. Tiñas que estar alí, sin te mover, pa ir a bailar con outro. Do remudo non te podías privar porque se non é basta que ti tuveras hermanos, se non metías xa os hermanos xa en pelea. Pa eso non podías facelo. Tiñas que seguir, si querías que te remudara ou que non te remudara, pois non foras a bailar. Quedabas alí e non ibas a bailar dixo, non, non podo, ou dábaste conta dun pé, que aunque o tuveras ben sano, pois dicías, pois non podo, estou coxa, teño tal, ou dicías así unha cousa pero ti do remudo non podías dicirlle que non. Se non xa che digo que podías marchar. Ou insultabas a teus hermanos que tuveras ou familiares, ou daquela levábase moito cos veciños, eran moi vivíase moito a vicindad, a moza, a mocedad dos veciños todos, coas mozas que estaban e todos, que volvían por ti, de todas as maneiras pero se non, non te podías mover de ningunha maneira. Pero se ti, por exemplo, eran os teus veciños, xa ti lle facías a cousa pa que deixaran ou que non tocaran tanto tempo, pa que deixaran a chica pa bailar ti con outro ou ela contigo, ou ti se cadra en vez de ir a bailar, pois ti facías a cousa, collía a pandeireta, se sabías tocala, tocabas ti na pandeireta que te quedabas alí. Era así, unha cousa desas.